A Pobra do Caramiñal segue co programa Volve o Nadal, volven as caramiñas. Tren do Nadal, pasarrúas, a visita de Santa Claus e espectáculo de monicreques son actividades que o municipio ten preparadas para estas festas nas vindeiras semanas. O obxectivo principal desta campaña navideña é contribuir á dinamización social e económica da Pobra do Caramiñal durante estas datas. Así o aseguraba a concelleira de Promoción Económica, Amparo Cerecedo, durante a presentación do programa de iniciativas que o municipio ten preparadas para as próximas semanas. O tren do Nadal será unha das propostas estrela. Comezará a funcionar este venres 12 e prolongarase ata o domingo 14, con saída dende a Praza Alcalde II Durán. O percorrido levará os participantes por diversas rúas esenciais e coñecidas do municipio. Imos empezar este fin de semana co tren do Nadal, que vai estar percorrendo as nosas rúas, o venres pola tarde de 5:30 a 8:30, o sábado de 11 a 1, de 5:30 a 8:30 e o domingo de 11 a 1. Non é necesario inscribirse, é unha actividade de balde para todos os nenos e nenas que queiran participar nela. O programa inclúe tamén o desfile de Nadal, o sábado 20 de decembro ás 6 da tarde, no que Santa Claus percorrerá as rúas acompañado duns invitados moi especiais. A semana que ven imos ter de novo a visita de Santa Claus, que o ano pasado tamén nos acompañou. Vai vir acompañado esta vez dunha comitiva de osos polares iluminados, pois vai a ser a partir das 6 da tarde, percorrendo as rúas do centro da vila. O ambiente continuará o 24 de decembro, véspera de Noiteboa, cun pasarrúas musical a cargo dos Dixie Kings con Pati Lesta, dende as 11:30 da mañá. O Nadal va moito máis alá da decoración, como decimos nós, o Nadal é crear comunidade e non se pode crear comunidade se non saímos entre todos a disfrutalo de música, que veñan o día 24 ao Mercadillo porque vamos a ter unha actuación musical e, por suposto, como non podía ser menos para as crianzas, os máis cativos, que o 20, o sábado 20, que veñan aquí á Praza de Abastos, pois para acompañar a Santa Claus e tamén divertirse nesa xornada. E xa o sábado 27, ás 6 da tarde, a Praza de Abastos acollerá o espectáculo do Apalpador e os Monifates, unha proposta que combina música e monicreques pensada para o goce dos máis pequenos.